A conselleira do Medio Rural visitaba hoxe en San Cibrao das Viñas os traballos de xestión da biomasa nas faixas secundarias. Esta é unha actuación que se enmarca dentro do convenio de faixas secundarias que temos conxuntamente entre a Consellería de Medio Rural, SEAGA e os concellos, pois para manter limpas esas zonas, como dicimos sempre, alrededor dos núcleos, esas faixas de protección que é imprescindible que os propietarios manteñan limpas para previr no caso de chegar un incendio. Esta é unha actuación de emerxencia que se realizou hoxe en San Cibrao das Viñas, onde se desbrozarán 25 hectáreas, tanto do concello como de propietarios que, estando en parroquias priorizadas, contrataran con SEAGA a limpeza das súas parcelas. É un convenio que, como xa temos avanzado, pois este ano duplica o seu orzamento ata os 25 millóns de euros, 25 millóns que servirán pois para dar ese apoio imprescindible ao Concello na revisión das faixas secundarias, na comunicación aos propietarios da obrigatoriedade de mantelas limpas e, como é neste caso, pois esa execución subsidiaria no caso de ser necesaria, non? Por outra banda, tamén esta labor de prevención se enmarca dentro do orzamento da Dirección Xeral de Defensa do Monte, que este ano sobe dos 75 millóns, 75,38 millóns de euros adicados á prevención, un orzamento pois que agardamos que sirva, como dicíamos, pois para facerlles pois a vida un pouco máis doada aos alcaldes e alcaldesas que pois ante esta situación pois teñen que dar cumplimento, non? De ter pois esas faixas protexidas e ao mesmo tempo pois os núcleos rurais.